que da música importada moita chegou aquí e galeguizouse. Cando unha cultura forte chega unha música extraña ou foránea, adáptase en dous códigos, tanto no musical como no expresivo, como no verbal. Esta canción posiblemente viñera de fora e chegou e galeguizouse desta maneira. É un paso doble e ademais tedes que cantar con nós, porque nós hoxe aquí no grupo somos 10 e hai violís, hai acordeós, hai de todo, pero hoxe non temos nada. Entonces tedes que cantar o estribillo. É a canción da rumbolla, é un paso doble, e a rumbolla ten incluso un romance moi bonito de unha moza que se enamorou prematuramente dun mozo. Bueno, non ven agora a conto porque senón non nos vai dar tempo a contarvos, pero bueno, é un paso doble cantado e fai referencia na súa historia orixinal a un aviador que houve na Coruña e canta porque ese aviador saindo do aeródromo da Coruña, pois caeulle a avioneta e mancouse entre as pernas, entonces fixeronlle risa daquela anécdota, e eu prometinlle a quen ma deu, pois non a popularizar por aí. Pero, bueno, podo vos contar unha daquelas coplas que aquí imos cantar agora, e entonces tedela que facer con nós. Tedes que cantar isto con nós, de vez en cando. Federico Antón, marcha mañana. Federico Antón, para La Habana. Federico Antón, marcha mañana. Federico Antón, para La Habana. E hei medir casar pa Castro, terriña de moita leña. Hei de traguer un feixiño pra cando a rumbo e a veña. Anda Xuana, ardeche a Troia, vente comigo bailaremos la rumboia. Viva rumboia, rumboia viva, viva rumboia, aunque sea noite e día. Federico Antón, marcha mañana. Federico Antón, para La Habana. Federico Antón, marcha mañana. Federico Antón, para La Habana. Miña comadre Polonia, non vin muller como ela. Os osos dallos o home, a carne come a ela. O lindo, o miña xoia, imos a Lugo, bailaremos la rumboia. Viva rumboia, rumboia viva, viva rumboia, ancoia da miña vida. Federico Antón, marcha mañana. Federico Antón, para La Habana. Federico Antón, marcha mañana. Federico Antón, para La Habana. Queda a versión erótica que esta tamén a ten, como casi todas, que diz: Que che vai procu, María Teresa. Que che vai procu, que a levo en Cesa. Sabedes, o bonito desta historia toda é que esta canción, cantando un día de romería, informalmente estábamos merendando un grupo de moinantes, pois xuntouse xente, claro, ali todo o mundo cantaba, había gaitas e non sei que. Entón había un vello ao meu lado e cantou isto. Mentre tocaba a gaita o estribillo, cantou isto. E eu, claro, escachei a rir, cando din a volta xa non estaba o vello. Tuve que andar buscando pola romería para que me dixera. E pois dixo, espera, é moi porca. Pero cantabádelo, isto cantábase nas romerías, bueno, cantabámoslo con un vaso de viño, mozos e mozas e tal, pois trae para aquí. É dicir, as cancións íbanse avivecendo, íbanse modificando, íbanse refacendo constantemente, era unha maravilla. Mirade, como temos que ir para chegar á música de autor, vos cantar, para nós a música máis importante do país está nuns músicos relatores itinerantes que houve no país. Nós tivemos, e temos a obriga de dicilo, tivemos a sorte de coñecer a moitos deles. Cantores e cantoras, cuidado, son os cegos, que andaban por vilas e romarías recorrendo o país e amosando pois as noticias e aquelas historias célebres ou coñecidas que eran dignas de ser aprendidas. Imprimíanas en papéis
como este, que eran coplas nos anos 60 e pouco, que foi hasta onde prevaleceron, estas coplas vendíanse a 2 riás. Media peseta. Estaban 2 nunha peseta, e era do que supervivían. A min, teño a obriga de contalo, por coñecelos, por velos, pasmoume sempre a súa música. Eu chegaba onde un cego, que tocaba e que cantaba, e quedaba flaseado, pero rapidamente eu quedaba no seu mundo, a min captábame aquilo. Vendían as coplas, eu gardeinas desde pequeniño moitas coplas, por eso temos un par de publicacións con romances dese tipo e cas versións orixinais que nos deron os informantes. É a música máis marxinal de toda a cultura tradicional galega, tanto así que é moi difícil, non, moi difícil de repoñer, únicamente contalo así e decírvolo, que eran, bueno, esta música é moi estimada en Cataluña, existen centos de publicacións, escritas todas as partituras, as versións en Portugal, tamén o teñen feito aquí, aínda está por ver. Dentro dos... Eu lembro, para dicirvos, que os cegos nos anos 60 e pouco, cando eu era un picariño, me levaban á feira de Lugo, na entrada da feira e antes do lugar que se chamaba o Fielato, onde cobraban os impostos para entrar e poder vender, ali parábanos os gardas e ali sentaban nun caixón de madeira. O cego tocaba o violín e o moinante, que era o que iba con ele, era o que vendía as coplas e recitaba. Ali poñían, no mellor dos casos, un cartelón grande coas imaxes referidas ao canto que celebraban cantando e un iba sinalando co punteiro pois os aconteceres ali dibuixados. Decirvos que aqueles cegos levaban 3 chaquetas, un por riba da outra, para se abrigar do frío. Ulían a pobreza e a miseria. Eu lembro aquel cheiro de falta de higiene que tiñan porque vivían prácticamente na máis absoluta miseria. Pregonaban como se non houbera ninguén. Cantaban pa quen quería escoitar. E moitas veces, sobre todo nas vilas e nas cidades, eran repudiados. Donde eran ben tratados, cuidados, e deixábanlles dormir nas palleiras e dábanlle do caldo que había no pote, eran as aldeas. Tamén notaba, e eu teño gravado desde pequeno, como a sociedade que se creía estar nun estatus superior, ben fose de intelixencia ou económica, pois pasaba por cabo de nós e miraba a todos, os que escoitábamos e máis a eles, por riba do ombreiro, cun desprecio que sí, tamén me quedou gravado. E que, ademais, teño a obriga de contalo, porque foi así. Eu notábame desprezado tamén por aquela xente que nos miraba con acoso. Imos vos cantar, eles utilizaban 3 ou 4 xéneros de interpretacións. Un era o musical, outro era únicamente musical para tocar e interpretar para que a xente bailara ou disfrutara con unha música novidosa ou bonita. Normalmente nos últimos tempos tocaban as mazurcas e polcas, tocaban tamén un xénero que se chaman os parrafeos, que eran para estudar, para que a xente nova aprendera como se moceaba, como había que tratar as mozas. Normalmente a historia desenvolvese que o mozo pois quere chegar e encher, e a moza dille quieto aí que primeiro temos que pasar pola vicaría, senón ni me pegas un bico, E entonces todo eso contábase nos parrafeos. Tamén había historias de crimes e de aconteceres pois tráxicos. Nós imos vos cantar para lembrar esas figuras impresionantes, que era o Florencio da Fontaneira, o cego de Aldixe, o señor Eladio, que, por certo, na última recolla recollínlle a mazurca do Cadramón, que é unha peza preciosa, só musical, pero preciosa, que pagou a pena toda a tarde aquela. A cega de Gondel, a cega de Miranda, porque tamén había cegas. A cega de Miranda tiña unha cualidade moi bonita. Ademais de ser cega absoluta, iba sempre levada por un dos seus fillos. E preguntáballe, iban ás merendas e dicía, con quen está fulanito ali na merenda? E dicía, está con tal. E ela recordaba, lembraba, tiña na memoria as historias e a ficha persoal de cada quen.